O presidente do goberno galego Alberto Núñez Feijó destacou ose que por terceiro ano consecutivo a xunta volve incrementar o orzamento destinado á atención á discapacidade, que dende 2014 ascendeu un 24% ata acadar os 94 millóns de euros. O objetivo, segundo aseverou, é construir un modelo de sociedade no que a integración non se xa entendida como unha simple asimilación desta realidade social, senón como un recoñecemento ás capacidades de cada persoa durante a asinatura dos convenios nominativos coas entidades de discapacidade 2016, Feijo afirmou que Galicia quere ser un exemplo dentro da sociedade moderna de protección social, destacando así o traballo que desempeñan asociacións como Fequeret e Aspain e as representadas a través do CERMI. Que por terceiro ano consecutivo volvemos a incrementar a cuantía que adicamos a discapacidade. Nos dos últimos anos, incrementamos un 24% esta cuantía e estamos acabando os 94 millóns de euros. 94 millóns de euros do presuposto de Galicia, 94 millóns de euros dos impostos dos galegos e das galegas. En o caso destos convenios nominativos, compre que miremos cara ao número de personas, os que están financiando estos 94 millóns de euros, que son 214.000 personas en Galicia, o 8% da población galega, que ten recoñecida algún tipo de discapacidade. Pois ben, para ese 8% asignamos partidas específicas, ademais das partidas de educación, das partidas da sanidade, das partidas das infraestructuras, asignamos unha dotación específica de 94 millóns de euros, un 24% máis nos últimos dous anos o titular da xunta garantiu que o benestar das persoas dependentes ou cunha discapacidade será sempre un objetivo prioritario na acción do goberno galego. Nesta liña destacou a posta en marcha da Estrategia Galega sobre a Discapacidade 2015-2020, que contén 460 medidas para mellorar a atención á discapacidade tende ámbitos de actuación concretos e vitais. Baixo estes parámetros, esta estrategia inclúe diversas líneas de asudas aos concellos, que se poñen en marcha este ano por importe de preto dun millón de euros, para mellorar a accesibilidade dos recursos turísticos, atuacións de mellora dos accesos nas infraestructuras portuarias, a implantación dun sistema tecnolóxico no transporte público de Galicia que ofrece información en tempo real de horarios e adaptabilidade a aprobación da carteira de servizos específica para as persoas con discapacidade e programas de asesoramento e orientación académica e profesional cun orzamento tamén de máis de un millón de euros. Así mesmo, compre destacar as novas liñas de subvencións para adquisición de servizos de promoción da autonomía persoal ou da asistencia, por valor de cerca de un millón de euros. Ao longo da súa intervención, o responsable do goberno galego subliñou que esta estrategia ten ademais en conta outros plans sectoriais da xunta para ampliar o seu alcance e ser máis efectiva nos seus resultados. É o caso da Estrategia de Inclusión Social de Galicia, os programas operativos do Fondo Social Europeo e FEDER, o cuarto Plan Galego para a Igualdade entre Homes e Mulleres ou a Estrategia Sergas 2015-2020. No tocante ás prazas públicas, Feijóo asegurou que entre o 2009 e o 2015 se crearon 929 prazas en centros de día, residencias ou ocupacións para atender ás persoas con discapacidade. O se pode se que en Galicia hai 5000 prazas públicas para este colectivo.